A candidatura da Ribeira Sacra ao Patrimonio Mundial será o tema inaugural das xornadas da Rota do Románico de Pantón, que acada xa a súa 31ª edición. Poucos telóns de fondo mellores que o Mosteiro das Bernardas, o único de orixe benedictino feminino que mantén a súa vida relixiosa orixinal na zona para dar a coñecer a programación. A profesora Flora Enríquez expuxo con entusiasmo todas estas accións que foron pioneiras dende este municipio na promoción do patrimonio dende hai máis de 30 anos. Estamos no ano do patrimonio europeo e o patrimonio é moito máis. E a veces quedábanse nos olvidado algún patrimonio que merece a pena que a xente o coñeza. Porque iso é importante, non amamos o que non coñecemos. Por lo tanto, o que temos que facer é que aquelas cousas boas e das que nos sentimos orgullosos, dálas a coñecer. E concretamente o cartel que tedes aí que se corresponde a este ano 2018, pois eh fai referencia a un retablo dos séculos XVII da Igrexia Románica de San Vicente de Pombeiro. Vedes que ten unhos anxos en relevo, en escultura, e logo ten unhas táboas pintadas que son francamente fermosas. Outro dos exemplos da riqueza patrimonial do municipio máis aló deste mosteiro do Divino Salvador de Pantón. Patrimonio e Turismo na primeira conferencia deste venres sobre a candidatura ante a UNESCO a cargo dos profesores Anagoi e Mario Crescente. Será no edificio sociocultural de Ferreira ás 8 da tarde. Non volveremos a ter conferencias hasta o venres 25 de maio, en que unha profesora emérita da Universidade de Vigo, que se chama Camiño Noia Campos, impartirá unha conferencia sobre as leccións o que significan os contos populares na vida das xentes, os contos populares galegos. O título concreto é eh, As leccións dos contos populares galegos, exactamente. Outra conferencia será o día 1, que está impartida por Teresa Moure Pena, é doutora en Historia da Arte, fixo moitos estudios sobre este monasterio e sobre outros de Galicia, e a conferencia é exactamente o declive e desaparición dos mosteiros beneditinos femeninos na Ribeira Sacra a finais da Edade Media. Os monasterios benedictinos, este foi en orixen benedictino, sufriron unha, unhas normas que levaron ao seu peche no século XV. Por eso monasterios como San Miguel de Iré, San Fí de Cangas, San Juan da Cova, San Estebo de Chouzán, lobios, etc., ou pecharonse por unhas disposicións político-religiosas que houbo no seu momento. Que sucedeu con este en orixen benedictino? Que se pasou ao cister a finales do 12 e xa entrou en outra línea. Por iso se conserva hasta hoxe. A carreira popular Rota do Románico será o día 28 de maio e tamén é un evento deportivo consolidado dentro desta programación que cumpre a maioría de idade. O 10 de xuño, como sempre, volve a música as xornadas. Desta volta, co ciclo Sinfonía no Mosteiro coa actuación do grupo de cámara Trio Provenza. Teremos dúas presentacións de libros, unha que será o día 17 de xuño, e outra o día 24. Ambos os dous son domingo. O día 17 farémolo na aula de cultura do edificio sociocultural. Será a presentación desta terceira edición de Pórticos do Gozo, de Xoseloix García. E tamén es, ali teremos a actuación de música en directo do grupo de Cuerdas, que é un dúo. Tamén comentarvos que o día 24 teremos a presentación dunha guía turística da que é o autor, o fotógrafo e xornalista Xosé Salgado e que faremos aquí, neste lugar. Tamén haberá unha actuación musical a cargo da solista Eugenia San Martín no mesmo convento. Desta volta, a ruta de sendeirismo virá cargada de poesía. Queríamos que fora unha ruta literaria, entón faremos unha parte de senderismo, Lendo poesías de Manuel María e de Xosé Lois García en lugares emblemáticos. A ruta será por as ribeiras dos ríos Miño, Sil e Cabe, e en principio témola sempre que o clima, o tempo meteorolóxico nos axude, o día 23 de xuño. Para obter información máis detallada de todo este programa, as persoas interesadas poden atopala a través da web e redes sociais do Concello de Pantón ou nos teléfonos 982 456 377 e 982 456 279.